E gracias tamén a todas as entidades que conforman a APN, que son as que están detrás de toda esta parte visible, que están aquí distribuidas además pola exposición, como son Fundación Secretaria de Occitano, Provivienda, Asociación de Inmigrantes de Galicia, Amiga, o Movimento pola Paz, a Federación Alzheimer Galicia, a Federación Galega de Daño Cerebral, Cáritas, UNICEF, Plataforma da Infancia de Galicia, CERMI Galicia, o Colexio de Educadores e Educadores Sociais, e a todas as persoas que estades aquí acompañando. Creo que a lista de entidades que están detrás de todo isto demostran a importancia de todos os perfis que implica a vivenda desde unha perspectiva social, evidentemente toca a todos. É importante, especialmente simbólico, que esteamos hoxe aquí facendo isto en Fontiñas, un exemplo almario de do que hubo facer unha das iniciativas de desenvolvemento urbanístico máis importantes que se fixeron en Santiago. Queremos que esta exposición tamén vaya circulando por Galicia, que se sigue circulando tamén durante todo este tempo, pero bueno, é moi simbólico este barrio. Por qué? Porque no seu momento foi o maior proxecto de vivenda pública de Santiago, con 600 vivendas de protección oficial. E actualmente contamos con 4.000, las cales o 90% son de protección oficial. Estamos falando de un proxecto que se puso en marcha no 93. Non son fan de botar muitas contas para atrás porque eu recordo, vale? Pero estamos falando de 31 anos deste problema de iniciativa de vivenda. Temos que seguir dicindo que hai un problema de emergencia social aínda hoxe. Temos razóns para ser optimistas, porque sí que estamos vendo cambios e sensibilidades respecto ao tema da emergencia da vivenda. Somos optimistas e queremos buscar alternativas, queremos colaborar, queremos participar e queremos que sexa non só reclamar, senón buscar solucións compartidas entre todos. Un motivo de optimismo importante foi a lei, me encantan os nombres das leis, 12 de 2023 do dereito a vivenda, que ven axuda a desenvolver con un artigo da Constitución que estaba bastante deixado e responde bastante das nosas iniciativas, ainda que nos consideramos que pode ser mellorable. Temos el convencimento de que a resposta da emerxencia da vivenda só ten solución se participan todos os axentes sociais que están vinculados. Sabemos que a competencia é da Xunta de Galicia, pero necesitamos esa participación dos concellos, da xente que pertencentes á Xunta, como pode ser o IBUS, pero tamén da FEGAM, das entidades sociais, fan falta todo o mundo. Non podemos permitir que un problema determinado que ten determinadas dificultades pareza unha pelota que vai saltando de un lado ao outro. Aí nos falta a colaboración de todos, especialmente de todas as administracións públicas. A vivenda é o primeiro, é a nosa campaña. Se levamos anos con ela, 5 anos aproximadamente, non? E podemos dicir que nos sentimos escoitados. E se ben ao principio atopábamos con certa frustración, a día de hoxe, pois, grazas especialmente aos poderes públicos, porque si vimos nas últimas eleccións autonómicas que unha reclamación nosa como que exista unha consellería de vivenda sí que empezou a aparecer, sí se puso nos debates e temos unha consellería de vivenda, porque é un problema que requiere unha resposta directa. Que todos os partidos tiñan un elevado grado de consenso nas respostas, non? A pesar das nosas propostas as propostas non son tan ambiciosas como nos gustaría, vale? Pero sí que atopamos certo consenso tamén entre elas, non? Como a necesidade de ampliar o parque público de vivenda, fomentando o acceso a vivenda do alugueiro social e a prevención do desafiuzamento e movilización da vivenda galega. É evidente o compromiso do presidente da Xunta de Galicia coa creación desta consellería de vivenda, pero queremos que toda esta exposición e as nosas reclamacións tamén aterren nas localidades. Por iso
esta exposición en Santiago, nun lugar tan simbólico. Ter a oportunidade de acceder a unha vivenda axeitada é un factor clave. Un problema de exclusión social empeza por un sitio onde estar, un sitio digno, accesible. Estábamos falando fai un momento o que implicaba un simple bordillo ou como para unha familia un problema que desenvolver a súa actividade dignamente en condicións en condicións de infravivenda. Estas fotografías que acompañan toda a exposición son testemunha en reais enviadas polas nosas asociacións e por particulares que quixeron colaborar na nosa campaña para demostrar o que nos atopamos no día a día. E ese residuo valor precisamente sai de nós, da nosa xente, da xente que coñece a rede e que quixo participar coas súas imaxes. Nada, deixo vos con Xosé Cuns, o director de APM, para empezar a ronda. Bueno, pois agora facemos unha pequena, moi rápida de cada un dos panéis que facemos tamén compañeiras das nosas entidades que van presentar cada un deles. Eu presento primeiro, que a razón, esta palabra a inventamos a vivenda como aspiradora de rendas, porque a constatación é que levamos feita a base da nosa incidencia é que neste momento as dificultades de acceso a unha vivenda nos últimos anos impiden totalmente calquera posibilidade de éxito en loita contra a pobreza e a exclusión social. A impiden, hasta medidas relacionando frente á última crisis económica con medidas como SERTE, como ingreso mínimo vital, como medidas da Xunta de manter a risga, medidas de inclusión social, estrellanse contra unha situación na que a maioría, moitas familias, cada vez teñen que dedicar máis fondos para todo o que ten que ver ca vivenda, pagar alugueiro, pagar hipoteca menos, pero logo tamén cos gastos vinculados con ela como son a enerxía eléctrica. Aquí neste panel, bueno, pues planteamos, non podemos tratar todas as problemáticas da vivenda, todas e cada unha delas, pero si é importante. Unha é, o crecemento dos precios dos alugueiros, cada vez máis, porcentaxe de población casi do 20% en alugueiro, pero maioritariamente mozos, mozas, o precio, incremento dos precios dos alugueiros, estamos falando xa de 525, un corte medio da renda mensual. Son máis son buenas, pero que en Santiago está alcanzando casi 585. Terceira cidade de Galicia dos arrendamentos. O problema do crecemento do custo dos arrendamentos teremos ocasión de falar logo na mesa, non? Con o cual, bueno, isto xa se nos quedou, está moi viva a exposición porque os datos, outra cosa non, pero vamos tendo cada vez máis datos e máis información sobre como é esta emerxencia de vivenda. Por tanto, bueno, o número de fogares con máis dun 30% dos ingresos que teñen que destinar a gastos da vivenda crece. Aquí o temos último, pero o último que temos é o do Banco de España, bueno, onde di que máis dos 35% dos fogares que viven nas cidades galegas dedican máis do 40% ao pagamento do alugueiro da súa vivenda. Pois é cando é recomendable, cando establece a lei de vivenda, e non é por casualidade, establece zonas tensionadas, é o documento do OCDE e institucións multilaterais de que como máximo se deben destinar o 30% dos ingresos a vivenda. Bueno, pues todo isto que intentamos con este panel e finalmente, bueno, pues intentamos tamén é un gasto que cada vez nos preocupa de xeito crecente. Os gastos rurais, especialmente o de manter a vivenda a unha temperatura aceitada. Xa se nos quedou escasa, ese 14,3 en España, 13,1% da población que non pode manter a súa vivenda a unha temperatura aceitada, xa se nos quedou escaso en Galicia, onde estamos no último ano no 21,5%. Unha de cada 5 personas, e este sí é un problema do que logo falaremos de se chegan os fondos de Generation, as axudas para rehabilitación, eficiencia enerxética, se chegan a barrios ou familias vulnerables e como. A constatación é que non, e os datos están aí. Bueno, pues este é o que pretendíamos con este papel. E deixo ya a Juan Carlos. Buenos días, mi nombre es Juan Carlos, yo vengo de Secretaría de Hospital. Voy a presentar el panel de infravivienda y chabonismo. La infravivienda sería como la parte de exclusión residencial para las personas que se encuentran en riesgo de exclusión. La infravivienda es aquella vivienda que no reúne las condiciones mínimas de habitabilidad, como pueden ser pues, problemas estructurales, falta de iluminación, ventilación, hacinamiento
o incluso que las que se encuentran en un terreno pues, deteriorado con dificultades. En Galicia, en el 2019 se hizo un informe de FUESA, en el que al menos un 75% de la población cuenta en su hogar con un indicador de infravivienda. Si nos vamos a la parte de personas en riesgo de exclusión severa, esto subiría hasta el 66%. En Galicia, además también, casi 3 de cada 10 viviendas son infraviviendas, un 13% son chabolas. Es la comunidad autónoma con más presencia de este tipo de viviendas. Aunque si bien es cierto que se han contado con herramientas y con procesos de erradicación del chabolismo, como se pudo ver en el caso de Renamo en A Coruña, y el realojo parcial del barrio de Ucarteixo en Lugo. Proponemos definir una estrategia de erradicación del chabolismo y la infravivienda en Galicia de cara al 2030, siguiendo el mandato del Parlamento Europeo como soluciones que combinen medidas de realojo como el acompañamiento y la inclusión a las familias, con el apoyo de la Consejería de Vivienda, del Instituto de Vivienda y Suelo, el Instituto Gallego de Vivienda y Suelo y la Consejería de Política Social. Hola, buenos días. Eu vou presentar o panel sobre o sinfogarismo. Ter a oportunidade de acceder a unha vivenda non é algo que teñan todas as persoas, pero, sin embargo, é un factor clave para a inclusión social. Os últimos datos de sinfogarismo que os proporciona o INE de 2022 cifra en 2.837 persoas as que se encontran en sinfogarismo en Galicia. Isto supón o 8,4% das persoas sen fogar en todo o territorio español. Estes datos realmente representan aquelas persoas que foron atendidas en centros de aloxamento e restauración. Das cales, máis da metade, o 4,7%, son maiores de 35 anos. Estes datos son máis elevados que o último informe, que pertence ao 2012 do INE, onde cifraba en pouco máis de 1.900 as persoas en situación de sinfogarismo en Galicia. Desde EAP de Galicia propomos impulsar desde a Xunta o novo plan de atención a persoas sen fogar, contando coa colaboración dos concellos e as organizacións de acción social. Propomos que se cumpla a Estrategia Nacional de Loita contra o Sinfogarismo e que para 2028 se reduza un 50% a poboación sen fogar en toda Galicia. Con isto, queremos tamén que se impulsen metodoloxías de acompañamento, de prevención, de housing first e de housing then. Gracias. Hola, buen día a todas e a todos. Queríamos poner o panel de accesibilidade universal. Fixadevos no título que na lenda está á esquerda. Dice, secuestradas nas propias vivendas. Para moitas persoas maiores, persoas con movilidade reducida, persoas con discapacidade, a súa vivenda é unha cárcel, porque non poden ni entrar ni sair. Atópanse totalmente presas de esa falta de accesibilidade na súa vivenda. A non existencia de barreiras arquitectónicas supón unha condición previa, básica e indispensable para que as persoas con discapacidade e movilidade reducida, persoas maiores e un conjunto de población moi amplo, podan vivir de xeito independente, así como exercer a ciudadanía plena en todos os aspectos da súa vida, públicos e privados. Galicia é a comunidade autónoma con maior tasa de discapacidade. Estamos a falar dun 12% da población galega que ten algún tipo de discapacidade. E non estamos a valorar as persoas maiores, solamente persoas con discapacidade. Podemos atopar con unhas tasas moi amplias se estamos a valorar os números. A enquisa sobre as características esenciais da población de vivenda, do ano 2001, mostra que en Galicia un 80% das vivendas non estaban adaptadas ás necesidades propias do envellecemento das persoas, porque todos, cada un de nós, imos cumprindo anos cada ano. E temos que pensar eso, non só, aunque só sexa de xeito, vamos a chamar egoísta. En España, segundo unha de cada 2 fogares, unha persona con discapacidade ten barreiras no acceso a vivenda e
no interior de España. A enquisa da edad, que a discapacidade de autonomía persoal e situación de dependencia, cifra en Galicia un 28,8% dos fogares, unha ou máis persoas con discapacidade, que ten barreiras no acceso a vivenda ou da propia vivenda. O 37% dos fogares declarou que o edificio non se prestaba a habilitar e non tiña un acceso fácil. Por todo isto, propoñemos establecer un plan urxente de accesibilidade universal. Realmente temos que facer efectivo o decreto de accesibilidade que colga de unha lei que é do ano 2014. O decreto de accesibilidade de Galicia ten un retraso de 10 anos. A lei de accesibilidade de Galicia é do ano 2014, estamos no ano 2024 e seguimos esperando por o decreto de accesibilidade. E temos que asegurar unha liña de axudas específicas aos colectivos vulnerables para mellorar a accesibilidade en vivendas e edificios, fundamentalmente con bolsas a través de IBUs ou de as administracións locais ou demais, que as persoas podan acceder a ese tipo de bolsas de axudas e non esperar de ano en ano a que salgan esas axudas, para que, de algún xeito, se garanta a accesibilidade universal tamén. Temos que tamén garantir a accesibilidade universal da administración electrónica, que a accesibilidade, que os accesos á administración non sexa tamén un problema de accesibilidade. Bo día, eu sou Lidia, educadora social en Asociación por Vivienda, e veño a falar sobre estudos paneis que falan sobre a habitabilidade e a seguridade das vivendas. Todos e todos sabemos que desde a pandemia a vivenda cobrou unha especial importancia, xa que tivemos que pasar moito tempo cada un de nós nas casas. Pois isto significa que moitas familias mejoraran a súa calidade de vida porque a súa vivenda non era adecuada entendida como un espazo que con os criterios de habitabilidade ten un mínimo de calidade de seguridade constructiva, con equipamentos cultural adecuado e instalacións de servicios básicos, que ten que ter unha boa vivenda para que sexa segura para as persoas que están vivindo nela. En termos xerais, o estado de conservación e mantemento das vivendas da poboación en situación de vulnerabilidade é moi inferior ao resto da poboación en xeral. Na enquisa do IGE do ano 2020 en Galicia, vamos a verificar datos como os que digo con estes. O 8,49% manifesta sentir falta de espazo. O 14,21% manifesta deficiencias de aislamiento térmico e acústico na súa vivenda. O 22,24% problemas de humidade. Esta última porcentaxe incrementase a 30,97% nos fogares nos que os ingresos son de ata 1.000 euros ou menores. Por asegurar un pouco os datos do día a día que vemos en Provivienda aquí en Santiago de Compostela, dicir que cada vez temos máis familias que teñen unha vivenda, pero que veñen a xuntarnos para solicitarnos axuda en búsqueda de unha nova vivenda, porque a vivenda na que están actualmente os está enfermando, física ou psicológicamente. Por falta de lugar e por humidades. Moitas familias veñen contándonos que os seus pequenos, as súas pequenas, están enfermos de neumonía, están tendo problemas respiratorios que alocan a crónicos, e outras moitas persoas que están tendo moitos problemas psicológicos porque non teñen luz natural na súa vivenda. Neste sentido, como xa reclamamos moitas veces, en reiteradas ocasións, solicitamos ás administracións competentes que realicen unha inspección sobre as vivendas que se están alugando na cidade, xa que as persoas non poden realmente vivir nese tipo de condicións. Gracias. Hola, boas, estou Paula Pérez, traballo na Asociación da Asociación Amiga, que gracias a Galicia, e actualmente son voluntaria. Un dos paneis que vou falar é da reafirmación da mocidade, que, bueno, é unha realidade que comeza o seu proxecto vital, un 15% da poboación en 2021 xa estaba emancipada. Hai unha cifra que subiu un pouquinho no 2022, pero en 2023 comezou a decrecer outra vez. Estas cifras o que nos están dicindo é que, a pesar de que aumenta a tasa de emprego, sí que é máis complicada a garantía de poder independizarse. Un terzo dos mozos e mozas galegos, entre 18 e 34 anos, que ven os seus pais, cobran unha nómina durante todo o ano.
Unha de cada 3 persoas, mozos e mozas, tiveron que retrasar o seu primeiro pago durante o todo o ano. En xeral, na última década, os mozos e mozas de España destacan polo significativo retraso da súa emancipación e no aumento de réxime de tenencia dun alugueiro. Segundo o ICE, en 2022, un 22% dos mozos que non viven cos seus pais están en risco de pobreza ou exclusión social en Galicia, fronte a un 14% dos que viven cos seus pais, do que se conclúe que, abandonando o fogar dos pais, eleva o risco de a pobreza. Ao mesmo tempo, é clave especialmente preocupante a situación das persoas mozas menores de idade tuteladas pola administración, que ao cadar a maioría de idade se atopan nunha situación de desprotección absoluta. A pesar da idade media de emancipación tan elevada, estas persoas deben asumir as marchas forzadas e a maioría sen apoio dunha familia, e, polo tanto, sen un fogar familiar ao que retornar. Segundo os datos de IGASES, un 47% dos mozos e mozas tutelados emancípase en situación de calle. No seguinte panel falaremos da vivienda rural, que moitas persoas que habitan neste medio, ademais de estar afectadas por os factores de exclusión, vese tamén afectada pola exclusión territorial, que leva consigo dificultade de acceso a servicios básicos, como poden ser o social, a educación e máis a sanidade. Estes servicios básicos tamén ten a dificultade do transporte e das barreiras de accesibilidade que se está presentando. Miles de vivendas están deshabitadas e podrían estar disponibles para persoas trobadoras, pero non tienen as asentadas condicións de habitabilidade que tampouco están movilizadas. Así mesmo, os problemas legais pola falta de identificación de propietarios e os problemas burocráticos por problemas centrais están dificultando a instalación de novas persoas no medio rural e dificultan o acceso ás axudas para a transición e rehabilitación de vivenda. Desde a APN, o que se está solicitando é garantir 30 minutos máximo para o desplazamento a cualquier servicio social, educativo e sanitario. Ademais de favorecer a renovación da vivenda rural e a súa movilización creando bolsas de alquiler. Gracias. Hola de novo. Nos ha falado da contradicción de ter desafiuzamentos e vivenda baleira ao mesmo tempo. En 2023 hubo en Galicia 1.171 desafiuzamentos. A maior parte deles derivados do impago, por impago. Sacan 963 de 1.171 desafiuzamentos. Chegaron a alojamientos 771 execucións hipotecarias. As cales 164 acabaron en lanzamento. Temos un problema, pero ao mesmo tempo temos un especial problema coa vivenda baleira. Temos familias, persoas, temos un números que perden a súa vivenda por non poder pagala por elevado precio que corresponde, tanto sexa por aluguer ou sexa por hipoteca. Pero es que ao mesmo tempo cabezamos o ranking de vivenda baleira de España. Medio millón de vivendas baleiras, o que supongo un 28,8% das vivendas baleiras sobre o total. Duplicamos o porcentaxe de vivenda baleira do Estado con diferencias notables respecto a outras comunidades autónomas. O programa de movilización de vivenda para Mugueiro que puso en marcha por la parte da Xunta e os concellos conseguiu 24 horas de descanso de 25 vivendas. Hai que conseguir movilizar e activar isto para que funcione realmente. O que pedimos é o acceso real ao mercado inmobiliario da vivenda baleira. Como? Pois, aumentar a fiscalidade sobre a fiscal baleira e, en caso de que sea un tema social de fondo para que sea unha vivenda, facilitando temas fiscais para fomentar o seu valor. E crear unha línea de orzamentos para prevenir os desafiuzamentos e non chegar aos impagos por estas vivendas. Temos un ínfimo parque de vivenda social. O Observatorio de Vivenda e Suelo publicou no 2020 que o parque de vivenda social en España é un 2,5%, é dicir, 6 puntos porcentuais por debaixo da Unión Europea. Ocupando o posto número 18, estamos
nos sextos pola cola en vivenda social. E, ademais, temos 3.819 vivendas no parque público de vivenda residencial a alugueiro social. O 0,35% das vivendas. O derecho de un 1%. 3 veces menos que a media estatal e 30 veces menos que a da Unión Europea. No caso das conclusións. Bueno, pues, aparte das que xa se dixeron, para non repetirmos, si nos quedarían 4, que despois igual abrimos tamén a vida. A primeira é das demandas. A nosa demanda era, originalmente, empezar unhas eleccións e triplicar o parque público de vivenda social, da alugueiro social. Por tanto, pasar das aí pon 3.534, cando pasemos a exposición ese último dato, pero onte revisando e poñendo en tal 3.829, 300, bueno, xa nos dou unha pequena... Buscamos alegrías nesta política, alegrías cada día, vivenda a vivenda, que, por lo tanto, a nosa demanda era triplicar o parque público, que inicialmente o compromiso era aumentar un 50%, e agora temos o compromiso de triplicar no 2028 o parque público de vivenda social en Galicia. Vamos a falar con eso porque esa sería a nosa primeira demanda. Logo temos outra que tamén afecta moito a concellos, que era un parque de vivenda de emerxencia con 2 vivendas de transicións para 10.000 habitantes, por cada 10.000 habitantes. En Santiago 20 vivendas para situacións de emerxencia, desafiuzamentos, despesos de poder terceros de todo tipo, es decir, bueno, pues para poder ese parque, en Santiago hai varias. Cada vez máis entidades do terceiro sector estamos implicando máis no acceso a vivenda, desde housing associations, que se llama, meténdonos na intermediación para dar garantías jurídicas aos propietarios e garantir que se ayuda a personas en situación de pobreza e exclusión social, incidencia pública de las empresas inmobiliarias, acompañamento social previo. Se a política de vivenda sin acompañamento social non ten sentido previamente, ten que un proceso único, non é a vivenda e xa está. A vivenda, neste caso, ten que haber como un emprego, acompañamento social. E por último, a demanda que hai aquí, que ahora íbamos a falar, pues, é algo que vimos que funciona ben noutros concellos. Moitas das cousas que falamos aquí, das axudas dos Next Generation, dos fondos europeos, vemos que non chegan, ainda que un dos seus requisitos é chegar a familias ou barrios vulnerables. A constatación é que, se non hai unha implicación nos concellos decidida, implicación cunha oficina específica de atención moi coordinada con servicios sociais, de atención directa a aquelas persoas ou barrios vulnerables nas que poidan como facer todo o inmenso papeleo burocrático que hai que facer. Non hai orzamento, non poden mandar comunidades de propietarios como veremos, ao longo da avenida de Lugo. Todo o que está na avenida de Lugo do lado do posto de Fontiñas non se pode manter. Entón, figuras como estas oficinas municipais, que xa temos varios casos, están funcionando razonablemente ben, mellorables, bueno, é outra das nosas demandas. E xa rematamos. Pois sí, nada. Recordar que unha solución que só se pode dar entre todos, e por eso somos optimistas, por eso queremos crear como mesas desta que se vai a facer agora, pero tamén insistir en que isto requiere orzamentos, tanto por parte da Xunta de Galicia como dos concellos, das diputacións, e que non estamos falando dun problema social non quere dicir que sexa responsabilidade de política social. Por eso damos benvida a esa Consellería de Vivenda e creemos, o que dicía Xosé, de dar respostas tamén de dos concellos desde unha perspectiva de apropiación de vivenda e da área que ten que ver con eso. E, por suposto, sempre respetando a lei, pero tamén empezando porque a lei quere garantir o acceso a unha vivenda, a propia Constitución. E, bueno, creo que casi mellor pasar a mesa de diálogo. Moitas gracias. O tempo da demanda, da reclamación, para nós pasou. Creemos que hai certas boas novas, tanto a nivel estatal, co plan de vivenda, ca lei de vivenda, a nivel autonómico, ca creación da Consellería e co compromiso, pero co compromiso explícito de duplicar o parque de vivenda social, e nos concellos con moitas diferencias entre un deles, diputacións aínda máis, pero queremos que tamén hai boas prácticas e iniciativa en Santiago e en Coruña. Nos gustou moito nas eleccións municipais, tratamos de que se debatir o tema de vivenda, que fora un tema de debate político, e nas eleccións, sobre todo en Coruña, onde queremos hasta un debate organizamos, pero aquí creemos que se fixo tamén positivo. Co cal, bueno, pues temos boas
posibilidades. Co cal eu empezaría ca primeira pregunta, duplicar o parque de vivenda social. Mirando algúns datos, pois víamos que en Santiago de Compostela hai 271 vivendas, se non me equivoco co último dato, bueno, pois iso implica que no 2028 pois teríamos que ter outras 271 vivendas máis nunhas contas de perogrullo, perdonadme, pero en principio, para entendernos, estaríamos falando de 271 vivendas. Por lo tanto, toca construir tantas. Sabemos que hai, que teñamos constancia, 60, prácticamente xa feitas en 3 diferentes promocións. A pregunta de xeito políticamente correcto, que planificación hai prevista para cubrir esta demanda a medio plazo e que obxectivos hai nesta legislatura? Dito de xeito máis directo, hai que facer 271, hai xa 60 comprometidas, faltan 211. Donde van a estar, cando van a estar e de que tipo van a ser? Básicamente sería a primeira pregunta para plantearvos así de cheo. Quen queira... Bueno, nada, escoitademos. Eu, quería agradecer tamén esta oportunidade, esta invitación, esta exposición, porque non a tomamos como un escrache, non é? Eu vou ver, de frente os problemas e falar, eu creo que polo que a mí me toca como secretaria, pero falando no nome do director, creo que moito do que estades aquí, sabedes que no IBUS gostamos moito escoitar a xente, intentamos sempre falar e tal. Despois podemos chegar a donde podemos chegar, pero sempre estamos abertos a esa participación. Por qué? Porque nos gusta estar de cara ao día a día, a pé da rúa, porque é donde se ve. Moitas veces quedar no despacho parece que estamos allí, ¿no? De todos modos, cando falamos de vivenda, calquera dato que deas, calquera tal, sempre é insuficiente porque é un problema grande. Eso nos constante, non? Tamén é certo que cada vivenda, esas poucas vivendas de programa de movilización de vivendas baleiras, pois son familias a que se cambiaron a vida, é moi bonito e vos o sabedes, porque estades traballando día a día, cambiarle a vida a xente, non? Eso é no que estamos facendo. Gustaríame, ainda que dixeches que non falaron de dereito, cousas así, facer unha puntualización. É unha puntualización única e exclusivamente a efectos informativos e que se saiba que é a competencia en materia de vivenda. Eu sempre escoito que a competencia en materia de vivenda da comunidade autónoma, e iso non é certo. A comunidade autónoma ten competencia exclusiva en materia de vivenda, competencia regulatoria, igual que a ten en urbanismo. De feito, está no mesmo artigo, tanto na Constitución, no Estatuto de Autonomía, en a Lei Reguladora de Bases de Réxime Local, e ninguén di que o Concello non tiña competencia en materia de urbanismo, non? É máis, o artigo 25 da Lei de Bases do Réxime Local di que o Concello ten competencia en urbanismo e competencia na promoción e xestión da vivenda pública en condición de sostenibilidade financiera, que tamén a sostenibilidade financiera ten que presidir a todas as administracións. Dito isto, por España adelante, vos que saídes do noso territorio, sabedes que hai moitos concellos que teñen parque público de vivenda. Isto non é tirar un peloteo, que tamén o facemos, era simplemente unha aclaración porque se dixo que a competencia era só da comunidade autónoma, e gustaríame deixar isto claro e falar que nós tamén estamos abertos a colaborar con todos os concellos, non? Neste punto, nos no IBUS temos agora un mandato claro que é non só duplicar o parque público de vivenda, sino que é fundamental tamén un mandato claro en materia de xestión de solo residencial, que é acadar solo para a vivenda protegida de 20.000 novas vivendas. Estamos falando dun reto para o 2028, que é un reto duro, difícil, pero que vamos a traballar nel. E con iso pensamos, porque os concellos tamén están interesados en que a vivenda sexa un problema que se solucione, queren darle resposta, non é cuestión de decir vamos a pelotear, como tamén se dixo, sino que vamos a intentar traballar conjuntamente. Ese é o ánimo do IBUS que ha presidido toda a nosa actuación ata agora, non? En canto, xa centrándome no reto de parque público de vivenda, nos xa temos en marcha 1.000 vivendas por toda Galicia. Sei que son insuficientes, pero é que estamos dando pasos. Non empezar agora de cero. A data final é o 28, e onde se van facer? Pois non é que vaya automáticamente, temos aquí tantas, vamos a facer tantas. Nos temos o solo que temos e temos que contar coa colaboración
coordinación de todos e ver onde se vai facer. Pero claro, non podo dicir agora vou facer 200 en Santiago. Non, o sei, traballaremos arreo porque é o que temos que facer, poñernos as pilas para que ese reto sea efectivo. E donde podamos facer vivenda pública que chegue a xente que ten demanda. Nos principalmente que quixéramos concretarnos nas grandes cidades porque é onde máis demanda. Pero bueno, hai que veros solos, hai que falalos, pero que xa estamos a traballar, que xa están 1000 vivendas en marcha e temos un reto moi bonito de chegar a desplegar o parque público. Sí, algo que comentamos, é dicir, a responsabilidade e a competencia na mesa de asunto, digo, pero evidente, sempre decimos, non pode evadirse con o goberno central e non poden estar tamén concellos que teñen que facelo. Llavo, entonces tamén para ir onde tedes pensado, por lo menos, onde crees que está? Sí, onde? A ver, bueno, está claro que un pouco na liña do que dicía a directora do IBUS, efectivamente o problema da vivenda é un problema estrutural, un problema complexo, necesita colaboración entre administracións. Eu estou convencido de que ninguna administración en solitario vai resolver este problema e, por tanto, efectivamente fai falta colaboración. Incrementar, ampliar o parque público de vivenda é fundamental porque justamente o tamaño tan reducido que ten o parque público de vivenda en Galiza, en España tamén, e en outros países do sur de Europa, é justamente unha das razóns polas que o problema de vivenda é tan grave aquí. Digamos que podemos dicir que unha das eivas estruturais do noso mercado de vivenda é justamente a falta ou a práctica ausencia do parque público de vivenda, a diferencia do que acontece en outros países de Europa. Holanda, por exemplo, ou Viena é unha cidade de exemplo nese sentido, ¿no? Que levan 100 anos creando un parque público. Nos estamos moi longe de aí, pero temos que dar pasos cara a ese objetivo de ter un parque suficiente de vivenda pública. Onde vai estar situado? Eu non o podería dicir a día de hoxe, si podo dicir onde me gustaría que se situase, porque eu creo que a vivenda pública non debería concentrarse únicamente en certas zonas da cidade, a vivenda pública e a vivenda protegida en xeral non debería estar situada exclusivamente en emplazamentos periféricos, nos novos desenvolvimentos urbanos, sino que debería estar distribuída de forma relativamente uniforme a través da cidade. Ten que haber vivenda pública tamén no centro, ten que haber vivenda pública tamén na cidade histórica, ten que haber vivenda pública nos barrios consolidados e non únicamente nos de máis recente creación onde se obteñen os solos por cesión obligatoria. E aí entra a cuestión da rehabilitación, entra a cuestión do parque residencial infrautilizado que temos. Nos en Santiago de Compostela temos 56.745 vivendas, das que 6.198 de acordo co censo do INE están baleiras. Temos unha poboación real de 116.000 habitantes, son os 100.000 que están empadroados máis o que o IGE estima que son 16.000 persoas que viven aquí pero que non están censadas. Iso dá unha poboación real de 116.000 habitantes que para un parque residencial existente de 56.745 daríamos a 2 persoas por vivenda, que non está mal. O problema é que moitas delas non están en uso, non? Entón, un desafío que temos é conseguir un uso máis eficiente, máis eficaz do que xa temos, do que xa existe, a través de ferramentas como poden ser, entre outras, o rexistro de soares que nos estamos utilizando para sacar a poxa pública edificios que están con declaración de ruína, non? Eso antes falábase en parte disso, non? Do abandono do parque residencial. Tamén estamos traballando para crear unha empresa municipal de vivenda que poida justamente producir vivenda pública a través, nomeadamente, ainda que non exclusivamente, da rehabilitación, non? Entón, é importante que teñamos claro que temos un parque residencial que se estivese ben aproveitado e ben utilizado e se utilizase para usos residenciais e non para outro tipo de usos, podería satisfacer prácticamente todas as necesidades habitacionais que temos casi sin necesidade de construir obra nova. María? Bueno, eu tamén quero un pouco aclarar, non, previo á miña intervención, que o coñecemento experto en Santiago non o teño, pero sí que temos dende o Grupo de Arquitectos unha serie de claves ou unha serie de demandas que ademais son moi coincidentes coas que hoxe aquí falamos e que tamén na campaña preelectoral aos diferentes grupos tamén lle demos traslado. E unha delas, sen dúbida, é a importancia que entendemos que teñen as oficinas de información de vivenda. A máis unha ferramenta que eu personalmente a máis coñezo moi ben, porque teño participado en algunha,
e basicamente é o modo de palpar e de coñecer en concellos, especialmente os pequenos, esas demandas que existen e non só eso, sino que detectar todos os casos, non, de precariedade en tema de vivenda. No Colexio de Arquitectos se xurdiu nalgúna ocasión, espero non dispersarme moito, pero se xurdiu nalgúna ocasión incluso ese debate de que eran moitos os compañeros e compañeras que digamos, en visitas a vivendas de carácter particular, por unha rehabilitación, etc., pois detectaban, ou facendo inspeccións, detectaban situacións de precariedade ou de infravivenda que os propios propietarios ou propietarias non recoñecían como tal. É dicir, nós temos moitas veces, en visitas que son casuais, por outro tipo de motivacións, detectamos situacións moi precarias. E incluso un tema cultural. É dicir, eu me teño atopado na miña profesión situacións nas que hai familias que lle dotan de máis importancia a imaxe da súa vivenda respecto ao interior, cando detectas cuestións como que se apuntaban antes aquí de carencia, non, na habitabilidade e na salubridade da vivenda. Entón é tamén un tema cultural que tamén pasa por unha mellor información e por entender o importante é a relación que hai coa saúde, non? Pero respecto ao todo o tema de como duplicar ese parque de vivenda, que o Colexio de Arquitectos obviamente aí non pinta moito, pero sí pinta nunha reclamación que fixemos e que ademais penso que este barrio sí que é un bo exemplo deso, falábamos antes, na participación e a canalización de concursos públicos nos que o Colexio de Arquitectos ten participado moitos deles, pero que van a garantir sobre todo un canal, non, de facilitación deses proxectos para que se poidan poñer en marcha toda a maquinaria, neste caso da Xunta de Galicia, e eviten sobre todo, ainda que ás veces se di que son procesos máis lentos, nos pensamos, e así de feito xa o trasladamos a nova conselleira, pensamos que son unhas canles moito máis áxiles porque evitan sobre todo unha cuestión moi importante que é o freo das posibles reclamacións, etc. Hai un colectivo que o Colexio que vela por todo ese proceso e ademais que vai a garantir unha cousa moi importante que é a calidade das vivendas, é dicir, formar concursos públicos para desenvolver estas vivendas vai a garantir que vai a resultar os mellores proxectos posibles e, polo tanto, pues, exemplos como este barrio, non? Que foi pensado en todos os puntos de vista, pero tamén urbano, non? E xa así, para ir un pouco pechando esta primeira pregunta, tamén pensamos que é moi importante que non pensemos só na construcción, como xa dixo Iago, non? O concelleiro, sino que hai que potenciar claramente a rehabilitación e a recuperación dese parque que está baleiro. É dicir, non todo pasa por construir, sino que hai que desenvolver moitas outras ferramentas e nós neste sentido tamén apostamos polo coñecemento de novas fórmulas habitacionais como pode ser todo o que ten que ver coas cooperativas, que xa no pasado deron moi bo resultado en moitos barrios de Galicia, pero tamén con unhas novas fórmulas de uso do solo, non? E de cesión de uso pois, en régimes de 75, de 80, que son as máis fórmulas que se están utilizando en outras comunidades como Madrid e Barcelona, que están dando uns resultados espectaculares e que libera, neste caso, as autonomías precisamente desa carga de ter que afrontar todos os proxectos de vivenda, sino que axudan as cooperativas para que as poidan desenvolver dunha forma, digamos, máis autónoma, non? Pero tamén cofinanciada, pero cun fin claramente público, non? E social. Vale, si fuera sonorista repreguntaría y decíamos que solos están disponibles, dónde van a estar para ir vendo e tal, pero como os he plantear a idea xeral e darvos pistas, a propósito do que decías de rehabilitación, de acceso incluído que as axudas que hai para accesibilidade, para eficiencia enerxética, consultando os datos non consultei os datos do buscador de mercados tensionados, zonas tensionadas en Santiago. A nosa lei de vivenda é algo que valoramos positivamente, máis alá de entrar, o comentaremos e vos preguntarei sobre o tema do control de alugueiros e esas cousas, tal, as diferencias que hai sobre a lei de vivenda, pero si nos gustou a idea de mercado tensionado, é dicir, daquelas zonas onde se destinan, as persoas que están destinan máis dos 30% dos seus ingresos a vivenda, é dicir, porque hai un problema de vulnerabilidade, un problema de empobrecemento e que é onde hai que actuar. Eu non consultei esa tipa, si consultei outra que utilizamos moito, que é o Atlas do Instituto Nacional de Estadística, no cal podemos ver por zonas censais prácticamente toda España, incluída todo Santiago, as tasas de pobreza e exclusión social que hai. E aquí é moi fácil de velo, pois temos da Avenida do Lugo hacia aquí, Barrio de Fontiñas, estamos entre tasas do 8 e o 14%,
Pero se cruzamos a Avenida de Lugo e a vamos subindo, pois no primeiro tramo, no de Quiroga Palacios, estamos falando de 29% no 2021 de personas e fogares en pobreza ou exclusión social. O 18% en pobreza severa, é dicir, con menos de nunha familia de 2 adultos e 2 nenos de 1.200 euros ao mes. Pois estamos falando, unha de cada 3 está en situación de pobreza relativa, unha de cada 5 está en situación de pobreza severa. Si seguimos subindo, logo vais ao 23,7 en Costa do Veedor, Corredora das Fraguas, e logo temos unha imaxen que non está na exposición, que non saliu, pero a imaxen do novo edificio da Xunta de Galicia, todo o que vemos do frente, detrás, onde aparece o barrio de non me acordo o nome, da Almáciga, onde vemos o barrio da Almáciga, bueno, estamos falando dun 27,35. De novo, unha de cada 3 personas e barrios e fogares están en vulnerabilidade. Nos ocurre en casi toda Galicia. Non vemos que haxa andamios para eficiencia enerxética, non vemos que haxa axudas sistemáticas para accesibilidade, non vemos que cheguen as axudas, a pesar de que nos requisitos, polo menos os que na incidencia que fixemos na Unión Europea, e nos fondos Next Generation, nos fondos ten que estar destinados unha parte importante para asegurar que familias e barrios vulnerables chegan. Non vemos esa situación. Por eso a proposta, alguén non comentaba, alguén de vos, creo que comentabas ti, María, de oficinas municipais, e fomentalo desde a Xunta de Galicia esa situación no diálogo con concellos. Como está funcionando ese tema? En xeral, por tanto, de poder acceder a familias vulnerables, máis alá do tema da burocracia, que sabemos a que ven de fondos estatais e europeos, compartimos sufrimento co IGUS, cos profesionais do IGUS, sabemos que existe, pero non é excusa, é tamén para chegar. Como estades intentando ou solucionar ese tema de acceder familias vulnerables, fogares vulnerables a este tipo de axudas e en concreto en Santiago, por exemplo, que figuras existen? Ben, en fondos europeos, efectivamente, a tramitación é complicadísima, non? Dende aquí eu tamén xa vou aproveitar que teño que hablar para dar gracias aos colexios profesionais e tamén aos administradores e a xente da propiedade inmobiliaria que son os que están tirando dos fondos europeos, porque sin esta labor profesional é que non chegaríamos a ninguén, estaríamos falando de ejecución cero, non? Galicia está executando ben os fondos de vivenda do plan Next Generation e temos un acordo co Ministerio para, tanto no programa de barrios, que logo falarei dele un pouco, como no programa de axudas a nivel de edificio, de chegar a obxectivos de vulnerabilidade do 100% da subvención. De feito, que a xente que non ten recursos que non teña que pagar nada por estas axudas de rehabilitación e que ademais non condicione a rehabilitación dos edificios. Nesto temos moitos edificios dos ensanches das cidades, son edificios nos que a maioría da xente que está vivendo neles é xente que é pensionista, é xente maior que vive dunha pensión e que non ten ingresos, e que gracias a isto está rehabilitando as súas vivendas con fondos Next Generation. Entón, eso vemos en Coruña, o vemos en Santiago, o vemos en Pontevedra, o vemos en Lugo, que realmente sí que están chegando e que moita da xente que vive ali está podendo ter esta subvención un 100%, que ademais non tributa en renta e que ademais é deducible, non? Porque un dos problemas que teñen as axudas é que as axudas tributan en renta e hai moitos propietarios que non queren chegar ás axudas porque logo teñen que pagar, non? No caso do Next Generation, pois o Ministerio de Facenda no mesmo boino que saen as axudas do Ministerio anteriormente de Fomento, era do mesmo reguladores do Plan de Recuperación e Resiliencia, pois fixo esta demanda que lle fixéramos dende aquí, dende a comunidade autónoma, de que fora así, non? Entón, é certo que está chegando a moita xente con poucos ingresos porque temos moitísimas axudas de vulnerabilidade. Entón, chegan ali. Que pasa? É certo que os mellor barrios que son vulnerables non poden acceder porque son axudas moi complicadas e que tens que facer un proxecto, tens que facer un acordo, pero aí temos tamén o programa a nivel de barrios, que é o que levan os concellos. Temos repartido 32 millóns de euros, o sea, son programas
que xestionan os distintos concellos de Galicia e que se apuntaron, porque non todos quixeron. Santiago participa activamente, Coruña participa activamente, Vigo, pero pode tamén decir concellos pequenos, pois a Veiga ou Cortegado, quero decir que hai de todos os tamaños, non? Os concellos sacan a ordenanza e os concellos reparten as subvencións e teñen unha oficina de rehabilitación. O que sí que estamos pedindo ao Ministerio é que fale con Europa para alongar prazos, porque temos que chegar máis al lado 26, porque o 26 está aquí, a volta da esquina, non? Tamén lle estamos pedindo máis dinero, porque hai outros programas, outras componentes do plan de recuperación que mellor non están funcionando, que pasen para a vivenda. E iso é unha demanda que lle quixemos chegar en as diferentes conferencias multilaterais e sectoriais co Ministerio, non? Se vemos que se executan, dennos cartos, e nós, pues intentaremos facer o mellor posible. En canto a accesibilidade, que era outra pregunta, aparte do Fondo Next Generation, nos sacamos estas axudas de accesibilidade. É certo que son anuais, pero é unha cuestión presupuestaria da Consellería de Facenda que temos que sacar anualmente. Nós estamos intentando que tamén a xente teña vivenda accesible, pero é certo que queda moito traballo. Vamos dotando e levamos moitísimos anos dando axudas a accesibilidade. Santiago participa activamente. Sí, Santiago ten un servizo de rehabilitación e vivenda onde se tramitan estas axudas do plan de vivenda, axudas dos Next Generation, onde se ofrece ademais asesoramento e ademais constame que se asesora ben e que se presta boa atención ás persoas que se achegan ali. O servizo de rehabilitación non está no Pazo de Raxoi, está en Casas Reais, pero, bueno, aquí hai dos problemas fundamentais. Un deles xa se adaptaba antes á tramitación burocrática, que é moi complicada para a propia administración e máis complicada ainda para os administrados. O certo é que este tipo de axudas cada vez son máis complicadas, os fondos europeos, os Next Generation, son dificilísimos de tramitar, dificilísimos de justificar, supoñen un desafío para a administración e para os administrados constame tamén que é moi difícil. Outra cuestión problemática é que as axudas que se dan están limitadas a certos ámbitos, que son as áreas de rehabilitación integral, os ARIs. En Santiago temos 4, unha delas é a cidade histórica, e despois están os barrios de Vite, Ponte Pedriña e Vista Alegre. Nalgúns deses barrios preséntanse moitas candidaturas para as axudas do plan de vivenda, por exemplo, Vite ou Vista Alegre. De feito, Vista Alegre xa está prácticamente todo rehabilitado, en cambio noutras, por exemplo, Ponte Pedriña non, non? Entón, bueno, nos aí estamos traballando, e xa falaremos co IGUS desto, en facer algunha modificación na delimitación das ARIs, igual uniformizar todas as ARIs que son, digamos, barrios de segunda metade do século XX, para que todas as axudas poidan ir a un único, non? A unha única bolsa, e ampliar tamén con outros barrios, por exemplo, de Utrella, que non é ARI, pero que comparte características co barrio de Vigo, por exemplo, non? O que fala Bastida Almáciga, por exemplo, pois Almáciga non é ARI, non? E podería serlo, non? Entón, nos aí queremos traballar, estamos traballando na parte de caracterización sociodemográfica e física que hai que facer para justificar unha modificación. Despois, volvendo ao que indicabas antes, o tema das zonas tensionadas, no Concello de Santiago, o alugueiro, de acordo cos datos do IGUS, que son os datos que están no Observatorio da Vivenda, entre 2018 e 2023 aumentou o alugueiro medio un 33,2%, non? En Santiago, como no municipio, no seu conxunto. O IPC en Galiza aumentou o 17,7% nese período, entre 2018 e 2023. Estamos falando de que o incremento do alugueiro prácticamente duplicou o incremento do IPC, que xa foi de por sí bastante significativo, non? Se miramos por zonas, digamos, a nivel submunicipal ou inframunicipal, por códigos postais, o 15701, que é o do Ensanche, aumentou o 28%, o 15702, que é o Sar, Restollal, Castiñeiriño, o 37%, o 15704, que colle o norte da Amendoa e tamén dali para arriba, dali para o norte, o 42,4%, non? Entón estamos falando de que en certas zonas da cidade, pois estes incrementos do alugueiro son moi significativos, e por tanto isto que dicía desde a aspiradora de rendas, non? Da vivenda como unha aspiradora de rendas, pois efectivamente en Santiago de Compostela, ou polo menos en certas zonas de Santiago de Compostela, está funcionando como tal.
incrementando a vulnerabilidade dos inquilinos que xa de por sí teñen ingresos habitualmente baixos, porque se nos vemos, por exemplo, o 21% dos fogares con ingresos mensuais a nivel galego, a nivel galego só o 15% dos fogares galegos vive de alugueiro, pero claro, eso cambia se miramos por ingresos, non? O 21% dos fogares con ingresos mensuais inferiores a 1.000 euros son arrendatarios, pero os que teñen máis de 2.000 euros só é o 10%. Entón, lógicamente, o alugueiro afecta máis a poboación con menores recursos. De acordo coa enquisa estructural a fogares de 2020, os gastos totais da vivenda supoñen unha carga pesada para o 54% dos inquilinos galegos, non? Entón, efectivamente, é un desafío fundamental. A enquisa que saía na Voz de Galicia o domingo dicía que a vivenda e o alugueiro era a segunda causa de preocupación en Santiago de Compostela. Entón, nos temos a determinación de traballar para mellorarlo. Ben, non me quero esquecer de nada, pero aquí de cousas que vades comentando, así. Sigo insistindo, sí, na importancia das oficinas de información. Eu, cando escoito que son moi complicadas as axudas, as subvencións, eu discrepo profundamente, pero simplemente porque eu estou precisamente dese lado no que axuda a xente a que non pense eso, a que entendan que é un proceso que de forma reglada e pautada se pode facer perfectamente, vale? Hai que derrubar un pouco ese medo, precisamente as oficinas de información facilitan rebaixar esa carga, non, de complexidade, que moitas veces hai xente que chega ao servizo e di, neso non me meto que xa me dixeron que é complexo. Entón, esa é a primeira barreira, non? Transmitir eso. Non restándolle a dificultade que pode ter, porque efectivamente hai moitos dos documentos que suenan a chino ou a bereber, non, para nós. Pero é verdade que postos na man dun profesional, pois se relaxa a xente e di, bueno, que isto non o tens que facer, tens que ir aquí e facer isto. E se guías a xente, a miña percepción é que todo se relaxa e se encauza, non? Nesta cuestión que falaba desde os edificios, por exemplo, non? Que teñen moitas familias que é certo con vulnerabilidade económica que non poden pensar en facer unha mellora enerxética do edificio porque non poden prácticamente en porcentaxes elevadísimos, do 80-90% deles non poden. Eu me plantexo se sería posible precisamente que detectadas esas situacións a propia administración puidera incluso facer unha execución subsidiaria dese tipo de operacións, é dicir, chegado a esa vulnerabilidade ligada como comunidade, pois afrontar ese tipo de actuacións, porque son actuacións de carácter xa entendo casi de emerxencia social, non? Que terían ese dereito. E seguro que non son tantos casos. O que sí, que creo que nese sentido si están moi ben enfocadas as axudas do Next Generation, xa se plantexaron que dentro desas axudas hai esos avances, non? Digamos, de subvención ao 50%, que en moitos casos, eu coñezo varios casos concretos, nos que nunha comunidade de 40 familias, 3 ou 4 eran altamente vulnerables, e ese adianto de cartos que che dan cando che preconceden axuda, facilita que as familias máis vulnerables xa se descarguen. E de feito, temos feito incluso esa mediación coas familias, co resto de veciños, para facerlles entender que liberar esas 4 familias desa carga económica era bo para todos. É dicir, incluso traballar pois esas cuestións casi de solidaridade veciñal interesada. Quero dicir, que sendo conscientes de que desatascar esa incapacidade económica duns vai a favorecer ao final o resto, non? E despois tamén penso que hai unha cuestión que se dá nas axudas dos ARIs do Camiño, por exemplo, se me ocurre ese caso, pero tamén nos dos cascos históricos, que eu vexo que funciona moi ben, que ao mellor se pode levar a outras axudas, o deixo aquí para a Consellería, que son as axudas que eu lle chamo en cadea, é dicir, ti nunhas axudas do ARI do Camiño, ti podes afrontar, un veciño pode dicir, necesito arranxar a coberta porque me chove, necesito cambiar as ventanas porque realmente me entra directamente o vento, e necesito mellorar o baño porque teño unha discapacidade o necesito. Pero só teño, imaginemos, 8.000 euros. Eu sempre lles digo, marca a orde de prioridades. Por qué? Porque estas axudas permiten que eles vayan solicitando primeiro unha, e nos seus casos, ademais, optan casi sempre o 85% da axuda, co cual recuperan 7.000 euros. Deses 7.000, pois como conto da vella, volven a invertir e cambian o baño, que é outra cousa prioritaria para eles. E desa axuda que lle vai a vir do baño, volven e solicitan a terceira.
Eu teño varios casos e o están facendo deste modo, me parece que son axudas nese sentido que pensan moito dende as actuacións puntuais, non? E é verdade que as Next Generation, por exemplo, todo o que ten que ver coa eficiencia enerxética é brutal, porque son intervencións moi grandes e que realmente ou tes a financiación ou non a tes. E xa por rematar, cando falamos que efectivamente cada vez hai máis familias vulnerables, ao marxe de todos a evolución económica que temos vivido nos últimos anos, tamén hai un factor importante que eu penso que non é menor, e que cada vez hai máis familias monoparentais e monomarentais, é dicir, cada vez eu penso que hai máis familias con este perfil, e iso tamén fai que efectivamente cando falamos da capacidade económica non é o mesmo un pai e unha nai, non? Que ten que ten fillos, etc., e afrontar todos eses gastos, non? Sempre parece que falamos de familias, de dúas persoas, non? E de feito, en moitos datos estatísticos realmente se fan con dúas persoas, pero cando é unha, claro, isto se complica e cada vez hai máis números. E penso que hasta aquí. Bueno, pois como nos queda pouco, gracias por lembrar o das familias monoparentais e monomarentais, porque, de feito, con diferencia o colectivo, o grupo de mulleres onde máis taxa de pobreza é a mitade, o 47-48% están en situación de pobreza e exclusión. De feito, explica, ou se sale un estudio da plataforma de infancia, do UNICEF, da plataforma de infancia, sobre que España ten un dos tasas maiores de pobreza infantil e de exclusión infantil en España. Unha das principais razóns desa tasa é familias monoparentais, esas elevadas de pobreza no que un adulto, no 80% dos casos son a maior, cuida de varios nenos. E ao final ven tamén a vivenda, bueno, pois explica gran parte desos. Non quero deixar depois sin deixarvos se algún quere intervir ou algo, porque hai moitos temas, pero sí querría comentar, inda que xa lo sea brevemente, a ver, isto, nós somos unha rede moi pragmática. Temos que ir conseguindo vivenda a vivenda, temos que ir avance, as revolucións non queremos moitos nelas, queremos non pedalear continuamente. E cando non podemos entrar por aquí, pois tratamos de ir por lo outro lado. Hai un claro discrepancia en como afrontar a lei de vivenda. Nós valoramos moi positivamente a lei de vivenda, sobre todo no que ten que ver con vulnerabilidade, é dicir, hai representantes de Cáritas aquí que fixo unha labor de incidencia política a nivel estatal espléndida, sobre todo en persoas sin fogar, de acceso. Hai outras medidas da lei de vivenda que non nos gustas tanto, pero si vemos que hai unha clara diferencia ideolóxica política en, por exemplo, o control dos precios dos alugueiros. Podemos estar máis ou menos en contra, podemos estar a favor, podemos ter diferentes opinión, pero a nosa experiencia nos di cando dous non se entenden, é dicir, seguir pelexando para que se entendan, pois non ten. Entonces, non sei como plantexar. A lei de vivenda contempla outro tipo de medidas nas que se hai acordo. Por exemplo, en a vivenda baleira, en como afrontala, en como disminuíla, en como facilitar a aqueles que queran alugueiro social, facilitarlle fondos. É dicir, non sei aí vos, desde unha visión pragmática, sabemos que ora está facendo un estudio aquí para garantizar conforme ten que haber mercados tensionados, ademais con un estudio sobre vivenda baleira coa Universidade de Coruña para ver en que zonas exactamente onde están. Como salimos desta? Porque hai unha diferencia clara. Bueno, pois non se cree en control dos precios do alugueiro e noutro non se cree que esa medida sexa útil para reducir os precios do alugueiro. Hai algún punto de encontro mentras non se chega a unha solución sobre ese tema? Non sei, un pouco unha reflexión sobre ese, porque nos vemos que é un certo calesón sin salida. Eu non creo que o seña. Nós estamos a favor, eu personalmente tamén estou a favor da... Non é que esteña a favor, é que creo que é necesaria a regulación dos prezos do alugueiro. Non é unha cuestión a favor ou en contra, é unha cuestión de necesidade, desde o meu punto de vista obxectiva, tendo en conta os datos que acabo de dar, non? A lei polo dereito á vivenda creo que é un avance importante no sentido da, justamente eso, ¿no? Da protección do dereito á vivenda. Creo que teñen algunhas eivas que son importantes, como por exemplo a falta de regulación dos contratos de tempada, que a día de hoxe está sen subsanar. Hai unha disposición transitoria, non lembro caldera, non sei a quinta ou outra, unha disposición transitoria que di que se conformará un grupo de traballo, ¿no? para definir a regulación dos contratos de tempada, que agora mesmo están excluídos desa regulación. Creo que se constituiu ese grupo de traballo, pero de momento está sin regular, ¿no? Entón, iso, por exemplo, en Cataluña sí que provocou un efecto non desexado, ¿no? De transferencia de alugueiros do mercado convencional permanente, digamos, estable, ao mercado de tempada, ¿no? Entón, iso entendo que a lei de vivenda
ten que regulalo para que iso non se produza. Polo demais, eu creo que a lei polo dereito á vivenda é necesaria e importante. Hai discrepancias importantes, pero son sobre todo en temas competenciais, ¿no? Como pasou noutros países con outras regulacións, por exemplo, a regulación dos prezos de alugueiro que aprobara Berlín no seu momento, hai uns anos xa, foi anulada por unha cuestión competencial, porque non polo obxecto da lei, sino por unha cuestión competencial, non? E aquí parece que a discrepancia tamén é moi de tipo competencial. Non sei, a administración local, como non ten competencias regulatorias, nese sentido, pois non entra nese conflito competencial. Non sei cal era outra pregunta, perdón. Bueno, nos, a ninguén se lle escapa que estamos total e absolutamente en contra da lei poblacións a vivenda. Por que? É certo que a competencia regulatoria é nosa e temos unha lei de vivenda, temos unha lei de rehabilitación e temos unha experiencia que estou dicindo aquí nun foro, non? E que non sabemos, como se di na casa de non llevas a ensinar a tus pais a tus fillos, non sabemos o que hai en Galicia e sabemos as necesidades que non son as mesmas que en Valencia, que en Barcelona, que en Madrid, non é o mesmo. E hai o parque de vivenda de Galicia non é o mesmo que de Madrid. Tamén nos pasa cos plazos tacais. Pedimos que se dé un financiamento que cada comunidade o axuste o que ten na súa casa. Por que non estamos a favor das zonas tensionadas? Dende que entrou a lei de vivenda en vigor, fai un ano, incrementouse un 28% aquí en Galicia o número de pisos destinados a alojamentos turísticos, a vivenda turística. Son datos. Hai experiencias que se han dado en París, en Berlín, en Francia, en Portugal, e que todas foron experiencias que fallaron. Non funciona, e as zonas tensionadas non funcionan, e que realmente vamos a topar o alugueiro únicamente dos vivendas que levan 5 anos fora do mercado, entón a xente non a vai poñer. O sea, hai que pensar que non podemos estar mirando as cousas dende o punto de vista dunhas partes. A vivenda é un problema integral e que darlle solucións integrais. Hai que facilitar que se poña a vivenda no mercado, que se poña a vivenda baleira. Nos intentamos varios programas e, bueno, pois, un era contando cos concellos, outro ahora coas inmobiliarias, pero a xente que ten que ter a persoa que aluga é seguridade xurídica. A persoa que vai a lugar ten que ter tamén seguridade xurídica. Eso non aporta unha zona de mercado tensionado. O que vamos facer, vamos ver como esta experiencia non vai funcionar e como pasa en Madrid. O sea, non estou dicindo nada que non sexa certo. A xente, en vez de facer un contrato de vivenda pola LAU, fai contratos de habitación polo Código Civil. E a xente agora están en Barcelona, están en outras cidades aquí, están buscando a fórmula de facer usufrutos de vivenda, usufrutos onerosos. O que vamos facer é de traer vivendas do mercado. Se a principal finalidade é que poñer vivendas do mercado non a consigue, pois me parece que é un error. Por outra parte, non quero estenderme moito, as leis teñen que ter unha memoria económica de viabilidade. E non podes decir, eu regulo aquí o que me parece moi bonito, pero logo o paga outro. Non podemos ser trileiros. Eu vou pedir, vou facer, pero pagarte. E realmente o financiamento do plan estatal durante 4 anos para a Comunidade Autónoma de Galicia, que non van a incrementar, son 85 millóns de euros. Este ano na convocatoria de alugueiro, solamente a convocatoria de alugueiro do IBUS foron 20 millóns. Con 85 millóns vamos a solucionar todo, vamos a rehabilitar, vamos a facer máis vivenda pública, vamos dar axuda de alugueiro, temos o bono, as concesións deste ano, o que lle estamos dando o bono chega ao 100% da renta. Axudas con concesión no ano 24, estamos no mes de maio e xa levamos casi 7 millóns de euros. Onde quedan os 85 en 4 anos? E realmente, se vamos a buscar unha solución para a vivenda, poñámonos todos as pilas e traballemos. Non se poden facer leis que non sexan prácticas, que enganen a xente, que sexan contraproducentes, que é o que pensamos nós da lei de vivenda. Por iso tamén a recurrimos, non? Realmente é un problema que temos todas as comunidades e que lle dixemos ao Ministerio. Non podes regular a espaldas da xente que ten a competencia regulatoria. Xa non entendo máis porque tería para moitísimo. Bueno, eu neste sentido penso que estás rodeada de convencidos da lei. A min, a ver, hai unha virtude, xa o dixen noutro foro, non? Pero a min hai unha virtude que me parece importantísima da lei de vivenda,
E é primeiro que puxo o foco nun problema. O sea, penso que o problema que hai en España co acceso á vivenda necesitaba dunha lei, sí ou sí. Despois terá máis ou menos acertos e, como toda lei, pois ten que ser ensayada tamén, ten que dar os primeiros pasos e, obviamente, pois penso que sí é mellorable. Pero primeiro eso, evidenciou, está cando menos na senda de todo o mundo, das estadas autonomías, que penso que sí, que obligou un pouco a poñerse as pilas neste sentido, e dos concellos que recoñeceron eses problemas como xa acuciantes, non? Como de feito é no caso de Santiago, etc. Despois sí que creo que hai unha cuestión que é de control, obviamente, do todo o tema que ten que ver coa vivenda turística, non? Deses outros usos que se lle está dotando residencial e que é preciso tomar tamén medidas, non só en Santiago, sino penso que prácticamente en Galicia casi xa estamos en todas as vilas co mesmo problema. Nalgúnas cidades xa se puxeron eses primeiros freos, pero é un problema casi estatal, non en todos que son vilas con certa demanda turística. Eu sí que quero salientar unha medida que nós fixemos tamén dentro do Colexio de Arquitectos, que nos parece interesantísima, que xa se está aplicando en algunha autonomía, ese artigo da Lei de Vivenda que fala da non desprotección das vivendas públicas, é dicir, na propia lei se está recomendando que todo o que se fai dentro público, en este caso de vivenda plenamente pública, pois que non se chegue nunca a desprotexer para que esas vivendas poidan rotar, non? E dar servizo ás familias vulnerables de forma intermitente ao longo dos anos. É un pouco ese concepto de a inversión pública se queda no público, non no privado, non? Que é un concepto diferente, pero que sen dúbida garante pois no futuro esa oferta de vivenda. E despois, dentro do que son as zonas tensionadas, que eu penso que sí, o sea, realmente, bueno, nós estamos no observatorio, eu estou no observatorio, teño a honra de estar aí, non? Na que está tamén ela, pero é verdade que eu sí que, a pesar dos datos, pois hai esa realidade que se está vivindo nas cidades, obviamente sí que hai un efecto que retraeu a posta a disposición de moitas vivendas, pero a min hai un argumento que non me encaixa en absoluto, que penso que ten que ver máis con medos que se están tamén transmitindo en medios de información, no tema da seguridade xurídica. Por exemplo, eu nunha cidade na que eu vivo, por exemplo, como Pontevedra, non podo entender neste momento hai, creo que 70 e pico, 90 vivendas, entre 75 e 90 vivendas en alugueiro, que é ridículo, pero que realmente non lle topo sentido a que non haxa máis, porque este é o momento no que ti pos unha vivenda en alugueiro e tes como 30 persoas agardando para alugala, é dicir, hai unha demanda brutal e a capacidade que teñen os propietarios e propietarias de seleccionar os seus inquilinos non a houbo ningún outro momento, non, da historia recente. Por lo tanto, a min non acabo de entender, o que sí podo entender é que como propietario entendas que podes sacar máis rentabilidade de outro modo. Entón retraas ata que entendas que podes facer as cousas para darlle outro uso. Entón, bloquear ese uso a mí me parece importantísimo, pero tamén dar máis tranquilidade aos propietarios tamén me parece que é unha campaña mellor que se ten que desenvolver para que non se pense sempre que alugar pode supor un problema, porque, bueno, eu son das que teño a experiencia maravillosa con inquilinos e que eso, que petaban na miña porta, non, para por favor alugar o piso. Entón, é unha cuestión que a mí me custa entender máis alá do rendemento económico que buscan as familias, non? Bueno, pues como en breve estaremos, será o acordo de estar no observatorio, a parte social do Observatorio de Vivenda se constituirá, eso xa teñemos o compromiso na etapa anterior de telo e tamén poderemos decir isto. Por ir rematando, se tedes 5 minutiños máis para ver se tedes algunha pregunta ou algo así, si algo tamén temos en apenas algo que temos que reclamar, xa lle dixemos ao presidente da Xunta tamén e ao conselleiro de Facenda que temos soitada cita, ademais dos fondos estatais e europeos e tal, é dicir, aí reforzar o IVUS por fin, en medios por fin, que sempre unha das nosas demandas foi sempre que co nivel de carga de traballo que hai, o nivel de orzamentos que tiña e en personal estaba moi por debaixo do que tiña, pero si esa é unha petición que tamén lle monitorar ao presidente da Xunta e a Consellería de Facenda. Non son fondos estatais, perfectamente, reclamalos que ten que haber máis, fondos europeos, pero fondos propios da Xunta, é dicir, tamén é algo que lle temos constancia e plantexado ao presidente, é dicir, non chega en todos os lados. Pero eu vos deixaría en 5 minutos se tedes tempo para unha pregunta para algún ponente concreto ou algo
hai moitos temas que evidentemente non podemos tratalo, que é unha comisión de traballo despois de vivenda baleira, de locais, de rehabilitación, de Mubisa, teño que ir a zona como se vai construir, que vai facer, ten infinidade de preguntas para traballar despois as entidades, pois las deixamos, pero se algún quere facer algunha intervención breve e tal, pasolle o micrófono, ou cual de viva voz se despoita, se non pasamos o micrófono. Gracias. Yo no quiero hacer ninguna pregunta, simplemente quiero comentar que si un poquito de falta la gente, habláis gente con situación de estrés, hay gente que no tiene estrés porque no tiene dinero, entonces no está tensionada. Tenemos un problema muy grande. Yo en este momento vengo de una compañera que represento a Cáritas y me acabo de jubilar y puedo ver la baraja desde otros sitios. Tengo hechos muchos domicilios, ahí donde decís, y efectivamente, la gente, la mayor ayuda que le puedes dar en algún momento es buscarle un voluntario que le ayude un día a bajar a la plaza del Obradoiro y pasar el día. Es la mejor medicina que le puedes dar. Me sorprende que haya tanto movimiento porque, de verdad, hay mucha deficiencia en zonas muy próximas, no hay que irse a Estarrado. Y volviendo a la nueva fase, hay gente que no tiene acceso a comprar una vivienda porque no tiene dinero. Hay mucho inmigrante, mucha gente sin recursos que en este momento le están pidiendo 3 veces lo que le cuesta un mes para acceder a un piso. Que están alquilando habitaciones en camas calientes. Eso solamente fomenta la prostitución, aumenta las mafias. En este momento Cáritas está haciendo una labor muy importante, pero no llega, de verdad. Necesitamos la ayuda de las instituciones. Hay gente, y eso lo podéis saber vosotros, en el censo hay más gente censada de la que físicamente cabe en una casa. Esos son problemas que tenemos que hacer entre todos. Necesitamos la colaboración de la administración y de quien pueda, no digo instituciones benéficas, sino de todo el mundo que haga falta, porque todos somos necesarios. No podemos fomentar más las mafias, la prostitución, y me gustaría que la gente estuviera tensionada, pero por desgracia no está tensionada porque no tiene ningún motivo para tensionarse, porque no tiene nada. Entonces yo creo he hecho falta hoy esta parte de la intervención, que sí, los vinos platanales, pero de verdad que es una necesidad muy importante. Gracias. Hola, buenos días. Moitas gracias por a interesantísima exposición que fixestes. Eu quería complementar un pouco o que dixo a compañeira de Cáritas. Nos representamos ao Movemento pola Paz aquí en Galicia e traballamos principalmente con persoas migrantes. Creo que hai que facer especial fincapé nas persoas migrantes non documentadas. O feito de non estar documentadas é que están ailladas da administración e están ailladas dunha maneira moi consciente e moi buscada moitas veces por ese medo o que poida pasar. Eu creo que desde as organizacións sociais tamén abrimos a mão ás administracións, nos temos ese contacto coas persoas, teñen esa relación con nós e creo que podría ser moi interesante unha colaboración con organizacións que traballamos a diario con persoas con papéis, pero tamén con persoas sin papéis. Ambas as dúas teñen problemáticas moi difíciles de acceso a vivenda. Falabades dos incrementos dos prezos en Santiago, son realmente inabordables para o conxunto da poboación, especialmente para persoas migrantes, non digo persoas sin papéis. Coincido plenamente no análise das persoas, das mulleres, nos riscos de prostitución. Non é un tema menor, é un tema gravísimo que afecta moitísimo aquí en Santiago, moitísimo tamén cas mulleres, sobre todo digo mulleres porque son as que máis nos atopamos, máis monomarentais, que teñen os fillos aquí ou que os teñen nos seus países de orixe e que definitivamente a vivenda acaba sendo un detractor de rendas clarísimo. Entón, a miña oferta aquí que está de representantes do Concello é que as organizacións temos ese contacto, temos ese coñecemento e creo que é importante que saibades que aínda que non teñan un NIE, esas persoas existen, esas persoas son os nosos veciños e teñen necesidades de vivenda moi claras. Gracias. Hola, bo día. Ante todo, enhorabuá por
pola exposición e polas vosas respostas. Eu quería facer un comentario ao IGUS para o tema das axudas que se publican anualmente. As axudas para a vivenda, non solamente o digo, sino outras axudas, teñen dous componentes: agotamento de crédito e orde de chegada. E iso, pois, ten, para nós entendemos que esa situación deixa fora moitísimas veces a familias, por exemplo, que están nunha situación de fenda digital, porque lles costa moito acceder á administración electrónica, porque non saben, porque non poden ou porque non teñen esos recursos de administración electrónica. O cal, cando unha axuda para a adaptación de vivenda sale no DOGA, esgótase, o sea, si os créditos que hai, obviamente son todos finitos e limitados, porque todo eso é finito, pero gustaríanos que os requisitos foran un pelín máis afinados para que, porque sendo todos e todas as persoas que o necesitan, hai algunhas que os necesitan máis que outras. E a orde de chegada non nos parece o máis axeitado como único requisito. Non sei se sou capaz de explicarme. Porque, repito, moitísimas veces a fenda digital existe, en moitas familias non teñen acceso, as compañeiras falaban de persoas migrantes, persoas de familias monomarentais ou monoparentais, e non teñen esa accesibilidade á administración electrónica, que é unha gran discapacidade, é un gran problema. Entón, pois, quedanse fora de todo este tipo de axudas. Nada máis, gracias. Sí, como temos que ir me conste, además, moi ben que nos digades estas cousas, porque logo para anotar e para facer logo o documento de propostas, demandas e ilustracións, de maravilla que pagades este tipo de aportacións. O deixamos que xa vos robamos 10 minutos máis do que era, solo con dous avisos. Un, se queredes cubrir vos e tal, temos, bueno, vamos a facer un pouco un libro que acompaña a exposición con demandas, porque se vos ocurra de poñer no libro. E segundo, nós ahora estamos nunha campaña en paralelo. O mesmo que temos a de vivenda, temos outra específica para animar o voto nas eleccións europeas. Para nós son, con moita diferencia, máis importantes que as estatais, as galegas ou as locais. De aí dependen gran parte dos fondos, dependen gran parte das medidas que logo podemos facer incidencia en vivenda, en ingresos mínimos, co cal, bueno, temos algún folleto aquí se o queredes levar, e animarvos como cousa para facer o máis urxente posible, ir a votar o 9 de xuño era unha boa. Así que gracias por asistir, de verdad, por estar así con tempo a Iago, a Marían e a Pilia María. Moitas gracias e seguimos. E agora vos toca as entidades de aquí todo o que precisedes para seguir traballando. Moitas gracias.